A entrada da lonxa de Ribeira converteuse estes días nun hospital de corais. Alí as voluntarias que participan no programa Dual Natura de Amicos recollen os corais que os mariñeiros traen nas redes para a súa recuperación. E aquí estes chicos o que fan é traballo e estudio o 50% da súa jornada e dedícanse a tareas medioambientales, sobre todo como esta que sería a reinserción de corales daqui das nosas costas. É un proxecto moi importante, moi especial tamén, porque combina pois discapacidade intelectual e tamén ciencia e axuda ao medio ambiente. O proceso é complexo e leva o seu tempo, pero o mimo e cuidado que poñen as voluntarias conclúe coa recuperación das gorgonias que acaban volvendo ao mar. Este é un coral que ten pólipos e dos pólipos fan unha colonia debaixo do mar. De cada cachos que lle quitamos fan uns corales da mesma gorgonia. Y las gorgonias las pescan los marineros por accidente en la red, le vienen por la red y cuando vienen, o sea, cuando cogen la red y les vienen, pues las meten aquí para reinsertarlas, para devolverlas al mar. Pues resulta que le hacemos un agujero a la piedra, en la piedra colocamos una especie de masilla que es donde va pegada la gorgonia y también le pegamos al lado una concha que sirve como carbonato cálcico para que se alimenten. Calquera persoa que queira colaborar tan só ten que achegarse ata a lonxa e depositar os corais recollidos. Cuando un marinero ou unha persona que trabaje en eso quiera traernos las gorgonias, que simplemente que nos escriban al número de WhatsApp y que nos digan la profundidad a las que lo encontraron y que nos la traigan a la lonja de Ribeira. O proxecto complétase cunha exposición de arte reciclada elaborada por usuarios de Amicos a través de lixo mariño.